de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como nós. Volvemos a falar dentro do espacio a través das ondas de Quack FM e o seu repetidor na Monte da Zapateira. Como sempre, aquí ao meu lado, ao outro lado do vidro, o biólogo desta viaxe sin fin, Iván Pensado. Ola a todos e a todas. O que falou hasta ahora foi o filólogo desta viaxe, o meu amigo Víctor Fernández. Programa especial o que nos toca hoxe. Especial por moitos motivos, empezando porque é a primeira vez que temos a dous invitados a vez. A verdade que sí, non sei como seguimos convencendo cada vez a máis xente para que veña aquí a este estrado, pero volvémonos máis ambiciosos, máis temerarios, non sei, decide ti e Iván, sabendo que o tema que vamos a tratar hoxe, casi que, Quack sufriu algún tipo de conato tamén con este tipo de realidades, deixémolo aí. Bueno, non te pases, porque non só estamos a facer o mismo que facemos sempre, traer a actualidade a estes micros e falalo coa xente que máis sabe para informar o mellor posible aos nosos ointes. E vai só para darlle un pouquiño de misterio, sabes, así, e chicharrillo que a xente lle gusta, sabes. Pero sí, nos vamos a falar como sempre, de novo, sobre os medios e o seu funcionamento. Aqueles que nos siguen desde o principio saben algo xa de isto. Concretamente, pois falaremos do caso da CRTVG, conocida por todos, e a situación que ten nestes momentos cos Viernes Negros e todo o que xira en torno a eles. Efectivamente, trataremos de entender os motivos desta realidade e as súas consecuencias da man de dous dos seus protagonistas. Ui, que se me escapa o micro. Que non vou mentir, pero póñeme algo nervioso, xa vedes, porque son comunicadores extraordinarios, bastante diferentes a nós, como son Raquel Lema e Alfonso Hermida, ambos periodistas e traballadores dentro da CRTVG dende fai máis de unha década. Moi boas. Hola, que tal? Moito máis dunha década, Raquel, moito máis dunha década, sí. Tres décadas, xusto, sí. Bueno, encantados de estar aquí, É a terceira vez que estou en Quack FM, sempre moi ben, sentíme na casa as outras duas veces, estou seguro que esta terceira tamén, bueno, é un placer vir a esta radio comunitaria da Universidade da Coruña, encantados ademais de falar dun tema pues, que está moi ben que se fale, que carai. Sí. Habrá que falar... Eu iba a dicir que tiña certa presión en tanto reflejo, pero xa vexo que a presión aumente ainda máis. No. Con todo o tema, bueno, pues é espectacular, a verdad. Teñen moito que contarnos, como vemos, así que... Sin máis dilación, imos aló. Déxame disfrutar deste momento, porque vamos a dicirlle aquí a estes expertos que teñen que acercarse máis ao micro. Epa. Non, dixen que acerque máis o micro a ele. Claro. É certo, cando estaba falando dixen, pero que pasa con este micro? Non, a distancia é distinta ás veces nas emisoras, según vayas a unha ou outra. Excusas. Aquí está claro que hai que pegarse moito o micro este negro con letras amarelas de Quack. Nada, encantados de compartir aquí bacterias, virus e demais. O COVID xa non é un problema. Non hai problema. Bueno, quería recordarlle a todos os nosos ointes que estamos na 103.4 de Quack FM, somos Estrelados na Estratosfera, e que despois deste programa en riguroso directo sempre quedará en YouTube colgado, en Spotify, en iVoox e no Radioco de Quack FM, e que nos podedes encontrar nas redes sociales, Instagram e TikTok. Sigues insistindo con iVoox, logo. Bueno, intentaremos que a gente nos escoite por iVoox. Bueno, o caso que, bueno, como sabedes, os que nos seguides desde fai tempo, fixéramos un programa, bueno, basado no libro de Chomsky, de Manufacturing Constant,
Non sei como se chama en español. Non me acordo. Os Guardianes de la Libertad. Era unha mala traducción. Sí. No que se falaba sobre o control dos medios de comunicación e todo eso. Pero bueno, no caso de Galicia, no noso caso, sobre todo na nosa xeración, a CRTVG pois foi un medio importante para nós, estaba Xabarín, vale? Con Dragon Ball. Con Dragon Ball. Bueno, vivimos desde fai tempo pois como progresivamente unha deterioración da cadena, non? Ou vemos cousas raras. Primeiro, no primeiro inicio vimos programas que se foron eliminando misteriosamente. Despois vimos que os contidos cada vez eran máis dun solo tipo, non? Ou sempre cunha premisa hacia un lado, non? Vas a fin o goberno que estaba autonómico. Está o programa favorito de Dentillos de Sargo por aí. Despois por último pois as persoas, non? Que ao final é o máis importante. Vimos persoas ou caras que levaban moitos anos ali. Aquí temos a unha que para min é sinónimo do telexornal, ou polo menos o que eu vivín. A súa voz e a súa cara era o telexornal e que de repente un día pois já non estaba. Así porque sí. Despois, por medios externos, enterámonos do que estaba pasando, enterámonos de que existía un movimiento que era Defende a Galega, despois máis tarde empezaron os Venres Negros, non? Así que ahora vamos a calar a boca e vamos a deixar a dous comunicadores de verdad pois contarnos a realidad sobre este tema. Nós tamén somos comunicadores, ahora. Claro que sí, por suposto. Todo o mundo é comunicador. Daquela maneira. Daquela maneira, pero intentámoslo. Que tal se empezamos polo principio, como dicimos sempre, nos poñedes un poquinho en contexto coa vosa situación ao respecto da CRTVG en estes momentos? A nosa situación persoal. Sí. Ou profesional, vamos, Ambas. Podedes desbardallar o que queirades. Igual estaba ben que empezara Alfonso contándonos por que desapareceu un día Pois sí. da televisión Sí, de se nos queres contar un pouco a túa vida, como chegaste. Eu non quería ser tan directo, pero sí. Sí, vamos a ver, Emma, eu desaparecei por decisión persoal. É dicir, houve un momento en que había que tomar unha decisión, era insostible xa desde o punto de vista profesional. Primeiro tomei a decisión de desaparecer de pantalla. Posiblemente tomei esa decisión 5 minutos antes de que a tomasen outros por min. Eso é certo, porque xa había algún run e incluso xa algunha quen lle molestaba ou algunha a que lle molestaba, pois case de seguido todos os días, pois xa me deixou sobre a mesa a posibilidade de que viña ben unha remuda. Bueno, vale, perfecto, pode ser, non sei. O caso é que me adiantei, eu tomei por segunda vez na miña vida a decisión de dimitir como presentador e editor do telexornal. Daquela era o telexornal Serán, sí, o telexornal Serán, deixámolo no ano 2018, que xa se me van as datas, pero creo que foi no 18, no mes de xullo, Tati Moyano, máis eu, que éramos os presentadores do telexornal. Eu ademais era editor tamén dese informativo. Houbo unha serie de desencontros, bueno, non había forma de entenderse, e tanto para eles como para nós era mellor pois deixalo e dar paso a outros compañeiros e nos ocuparnos de outras historias, como así foi. Tati quedou nos servizos informativos, pero eu volvín a deportes, que foi ao cabo pois é do que eu sempre me alimentei cando vía necesidade de ilusionarme, de facer outras cousas. Volver a deporte sempre foi moi reconfortante, e así foi tamén ese ano, non? O que pasa é que, bueno, botei 2 anos máis. En agosto de 2020 chegou a decisión, creo que a máis difícil que tomei na miña vida, de deixar a Televisión de Galicia, evidentemente pois usando a ferramenta, o privilexio da excedencia, pero sabía daquela que era posiblemente un camiño de non retorno. En esas estou, dediqueime 2 anos á xestión deportiva, a política deportiva no Concello da Coruña, na Concellería de Deportes da man de Mónica Martínez, que se ocupou durante 2 anos da Concellería. Aprendí moitísimo, pero moitísimo. Chegou un momento en que ela tivo que deixalo, eu evidentemente non pintaba nada sen ela ali, e deixei tamén ao Concello da Coruña, e desde aquela estou pois reinventándome case todos os días, iniciándome en cousas novas case todos os días, dedicándome á comunicación deportiva, a comunicación corporativa, dedicándome á presentación de eventos, e, bueno, coa ilusión dun bolseiro agora que estou tamén dedicado a
a docencia, non? Así que, bueno, despois de 26 anos na Televisión de Galicia, 6 anos xa de excedencia, ou case 6 anos de excedencia, posiblemente si chegou ese momento de dar por feito a desconexión total e absoluta coa Televisión de Galicia, bueno, irreparable, irreversible posiblemente, bueno, un camiño que sabíamos desde o principio que podía ser de non retorno. E o que me gusta é que estás vivindo a vida dun millennial ahora. Imagínate, claro, sí, no, totalmente. Estás aí reinventándote. Estou empezando case todos os días. Sí, totalmente. Ademais, o gustazo de poder traballar desde a túa casa, o teletraballo é un grande invento, digan o que digan, dame igual, eu estou convencidísimo de que é un grandísimo invento, estou encantado de ser eu quen planifica o meu horario laboral, quen decide sobre o que teño que facer e o que non, que dure moito tempo. Isto é unha pregunta personal, pero non tes cas, verdad? Nin cans, nin gatos? Sí, gatos, dous gatos. Dous gatos? Sí, teño dous gatos na casa. O problema que teño eu é ter os can, claramente, que me rebenta a vida. Non vimos a falar de ti, pero... Eu teño miña nai, unha cadela recén adoptada, por certo, acaba de chegar a casa, pero bueno, sí, ás veces tamén toca pasear. Bueno, parece que encontrastes unha faceta bonita dentro do malo, non? Pero o que parece que está claro que o COVID foi un punto de inflexión para todo o mundo. O sea, no 2020 foi increíble, non? Pois sí, coincidiu así, ademais de verdade. Eu, aínda que estiven 6 meses traballando na delegación da Coruña, eu deixei de ir por San Marcos precisamente en marzo de 2020, cando dixeron, mira, cada un no seu sitio na súa cidade. Estiven 6 meses, os últimos meses da televisión de Galicia foi na delegación da Coruña. Creo que piden paso aquí. Que eu teño que ser o toque serio desta mesa, porque claro, que hai que dicilo, non? Alfonso pode contalo hoxe desta maneira distendida, pero Alfonso é un drama, non? É o símbolo pois dun drama, como un dos mellores comunicadores de Galicia abandona pois un posto fixo nos medios públicos de comunicación do país, non di el que foi por vontade propia, pero foi un pouco pois motivado porque non deixan traballar, non? Entón Alfonso tuvo a valentía ou tuvo a ousadía, ou pasas polo ar ou non. Claro, ou ten a sorte de atreverse a teño a sorte de poder contar cun colchón que mellor outros compañeiros no meu mesmo lugar estarían desexando dar o mesmo paso e non poden facelo, tamén é certo. Claro, o mellor outras circunstancias eu tampouco diría, ostras, aquí amarro que tes, que fora chove moito. Pois tes que pasar polo aro. Pois despois, Alfonso, contasnos un pouco máis da situación que vivistes en concreto, pero se queres, Raquel, explícanos a túa posición. Sí, claro, o sea, que eu falo como representante legal do cadro de persoal, eu teño o privilexio de ser representante do cadro de persoal dos compañeros e compañeiras que traballan ali, e a situación é dramática, non? O sea, a situación de emerxencia que atravesan os medios públicos galegos, bueno, e outros, porque no resto do Estado tamén hai problemas moi semellantes, pois non é unha anomalía tan grande nun sistema que se di democrático, que tamén por iso estamos aquí, non? Para intentar explicarlle á cidadanía que é o que pasa, por que hai máis de 8 anos un movemento que se chama Defende a Galega, como pon a camiseta de Alfonso, que bueno, xa o nome o di, non? Están os traballadores organizados desde dentro intentando defender a galega. E como? Pois posicionándose claramente contra unhas prácticas de manipulación informativa, sobre todo de control por parte do goberno da escaleta e da dirección dos medios públicos, que están o servizo do goberno que está na Xunta hai moitos anos, non? En mans do Partido Popular, é dar un paso desde dentro para dicir, eu non quero formar parte disto, non quero manipular, sigo traballando aquí porque teño o meu posto de traballo, pero estou intentando pedir un socorro, non? É como dicirlle á cidadanía que está pasando algo moi grave dentro, que se visibiliza cada venres poñendo unha camisola, pero se sabe, nós sabemos que desde dentro nós non podemos solucionar este problema, non? É un problema que ten que implicar a toda a sociedade, a toda a estrutura tamén política, e hai que dar un salto, non? Nós só estamos encargando de poñer o foco sobre un problema que queren que pase desapercibido. Claro, aí estás pedindo un pouco axuda á sociedade gallega en general,
de que hai que eles non van facer nada se a xente non presiona, non? Digamos. Sí, o sea, decimos primeiramente pois tomar consciencia, non? Consciencia de cada vez que vemos un telexornal ou escoitamos un boletín da Radio Galega, ver que isto que nos están contando, que tipo de relato é, non? É o relato informativo noticiable do país, de cada día ou é un prompt aí preparado? Claro, primeiro pois primeiro estar moi alerta na escuita e no consumo que facemos dos produtos da televisión e da radio galega, non? E despois pois preguntarse por qué os medios públicos que pagamos entre todos e todas son o gabinete de propaganda do Partido Popular. Gustoume a palabra que usou produto que consumimos, porque ao final é un produto. No, pero, quero dicir, non é unha broma, isto é un produto, a información é un produto que cambia de mans. Hai moitos millóns por detrás, entonces é un produto sí ou sí. Eu creo que os traballadores pouco máis poden facer. Os traballadores e as traballadoras pouco máis. Se cadra podíamos ser máis, pero eu tamén entendo os compañeiros e compañeiras que non se queren expoñer, porque expoñerse, pois, ao final eres un eslabón máis débil, non? Digamos. Claro, posiblemente, dependendo, hai traballadores e traballadores, claro, é dicir, non é o mesmo, evidentemente, pois que se un presentador dun telexornal dá o paso de expoñerse, decir, señoras, señores, que temos un grave problema de irrelevancia informativa, temos un grave problema de manipulación informativa, temos un grave problema de desmantelamento dos servicios públicos, nada máis e nada menos que dos medios de comunicación públicos de Galicia. Evidentemente, costa moito dar ese paso cando eres unha das caras visibles da televisión, unha das voces visibles da Radio Galega, e quizáis a única asignatura pendente que teñamos é xa esa, que sexamos máis, porque moitos de nós choramos polos corredores da tele e da radio, polos recunchos, falamos entre uns e outros, e ao final os que damos a cara, os que dan a cara nestes momentos, eu xa estou fora da compañía, do ente, pois os que dan a cara nestes momentos, pois vale, xa fan demasiado con expoñerse, pero hai outros moitos que comparten a denuncia dos que dan a cara, pero non se atreven a dar o paso porque é moi difícil dar o paso. Sí. Comprometerse, expoñerse públicamente, sobre todo expoñerse aos políticos, expoñerse aos responsables dos medios de comunicación, que son os que deciden se estás hoxe na cresta da onda ou se estás nun lugar máis secundario. Claro, aquí hai unha pregunta que é a clave en estes momentos, que é como se entra na CRTVG, como se compoña ese plantel e como podes continuar nela, porque é o que estás dicindo ti, hai xente que se pode expoñer e hai xente que non. Como chegas á CRTVG? Como podes entrar nela? Pois mira, nós en concreto, nós os dous somos froito dun proceso extraordinario de consolidación de emprego, porque a CRTVG se crea por lei, unha lei do Parlamento Galego no ano 1984, houbo dous concursos de méritos, digamos, dous procesos raros, non? Naqueles anos, no ano 86 foi o primeiro, no 87 foi o segundo, porque necesitaban técnicos de control, cámaras, operadores, necesitaban un grupo de profesionais que non había no país, veu xente de fora, de Euskadi, daquela se permitiu unha certa excepcionalidade no acceso ao emprego público, non? Despois houve un pseudo concurso oposición no ano 92, ata o ano 2012 todos os centos de traballadores e traballadoras que estivemos traballando prestando servizos para a CRTVG foi a través de dúas figuras que están penadas no dereito laboral: cesión ilegal de traballadoras, que é un delito laboral, e uso abusivo e fraudulento da contratación temporal. Digamos que houve unha bolsa de contratación fraudulenta, ilegal e abusiva durante anos e anos nos que non se convocaron procesos selectivos. Daquela os procesos de entrada eran do máis variopinto. Podías acceder por prácticas da facultade e xa o día seguinte quedabas, podías ter un colega que, oye, que están necesitando, e che presentaba un currículum e quedabas dentro. Non houbo un proceso regulado prácticamente nunca dende a CRTVG. No ano 2012, froito preto de 500 demandas xudiciais que fomos presentando, pois nin máis nin menos que 500 traballadores, houve un proceso extraordinario de consolidación, que foi a primeira vez que houve un acceso a un emprego público avalado pola
pola lei, non? E agora o seguinte, volveron pasar desde o ano 2012, pois 12 anos. Foi un proceso extraordinario de consolidación que houbo en todo o Estado español, pois promocionado neste caso por Yolanda Díaz, a ministra de Traballo, con determinados apoios. Estamos vivindo o segundo. Agora sí que a legislación variou, actualizouse e tal, e é obrigatorio nas empresas públicas como a CRTVG sacar convocatorias, ofertar prazas todos os anos para ir cubrindo as vacantes que se xeran por defunción, xubilación total, incapacidade, excedencias. Eu entrei na CRTVG de forma totalmente casual, é dicir, digo claramente, porque alguén decidiu que tiña que ser eu o que entrase para empezar a presentar o Telexornal Deportes en 1994. Eu estaba nunha emisora de radio, deronme a corresponsalía de deportes aquí na Coruña, eu despois de pensalo, porque eu era un home de radios, creo que sigo sendo un home de radio, gustame moito máis que a televisión. Despois de pensalo durante un tempo, dixen, pois ben, vamos a probar outras cousas. Estiven durante un mes na delegación da TVG na Coruña, e cando fun a Santiago a asinar o contrato, pois ese día casualmente había un casting. Alguén me convenceu, presenteime, e ata 2020. E ti convenceches a quen che fixo casting? Claro, sí, se ve que sí. Cadena de convencimiento. Totalmente, quero dicir, foi unha casualidade absoluta. É dicir, eu era o mes de agosto, eu creo que ademais estaba en pantalón curto, non sei se iba para a praia ou viña da praia, bueno. Xa viñas que a idea de teletraballo aí, Sí, xa tiña algo. O sea que aí está o secreto, non? Alguén me prestou unha gravata, unha chaqueta americana, e fixen un casting, e o día seguinte dixeron, pois o luns tes que vir aquí a Santiago a traballar. Ostras. Teñan bo gusto. Coincidencias positivas. Pero quero dicir que ás veces entras case a dedo, case a dedo. Sí, de pedrada, un pouco. Tes esa sorte de estar no lugar adecuado, no momento oportuno, presentaste un casting ese día, cando me despertei ni imaginaba que iba a terminar facendo un casting de televisión. Eu simplemente iba a Santiago a firmar un contrato. Claro. E de repente hai un casting, bueno, te la sorte de que alguén se fixe en ti e dis, pois veña, pois cámbiate a vida. Pois sí. Pois unha cousiña. Como xorden o tema dos venres negros? Porque a mobilización que se fai todos os venres, non? Desde fai moitísimo tempo, todas as semanas, é unha cousa moi interesante. Como xorde e que se fai nos venres negros? Entramos no barro xa. Sí, non, vamos a ver, os venres negros a protesta máis candente. Levamos pois desde o ano 2018, pois vamos camiño de 8 anos, non? 401 venres negros que se levan celebrados xa, pero si é certo que antes xa houve moitas máis cousas. É dicir, o venres negro defende a galega, quizáis xa o movimento de denuncia, o movimento de protesta máis visible. O culmen, non de todo. Claro, pero houve moitas máis cousas que outros fixeron antes ca nós, antes de que nos tomáramos a decisión deña, vamos a denuncialo, vamos a dar o paso. Houve un telexornal do Toural, houve antes eu non manipulo, un blog que tivo ata hai 800 entradas, case 800 entradas de casos flagrantes de manipulación. Eu acórdome de entrar nese blog fai tempo e busqueino e agora xa non estaba, eu quero recordar. Agora non se pode entrar. Creo que o borraron. Pois é unha pena, ou non encontrei eu. Hai un fondo, hai un arquivo aí de casos de manipulación que debería de servir para as facultades de xornalismo para ver como se manipula hoxe en día, non? Quero decir que si é certo que defende a galega e os venres negros tiveron moitísima repercusión, pero antes houve iniciativas por parte dos traballadores e das traballadoras alentados polo comité de empresa, fundamental, é dicir, sós non poderíamos facer nada. Tamén é certo que o comité de empresa actual non é o comité de empresa de hai 30 anos ou de hai 25 anos, afortunadamente. Entón, claro, sentímonos arroupados, foi unha forma máis tamén para atrevernos a dar ese paso, pero sí, efectivamente, hai un telexornal do Toural que creo que marca un antes e un despois nas protestas dos traballadores e traballadoras da Televisión de Galicia, é dicir, atrevernos a sair á rúa en pleno centro de Santiago a facer un telexornal como facíamos nos estudios de San Marcos, un telexornal moi ben feito que tivo unha repercusión tremenda, pois, bueno, digamos que foi o pistoletazo de saída de decir, hai que facer máis cousas, hai que sair á rúa, hai que facerse ver, hai que deixarse de trapalladas dentro e sair para que a xente coñeza o que está pasando aquí
aquí dentro, que son os seus medios de comunicación público. Realmente, todo o que facemos nós, poñéndonos unha camiseta, un suadoiro de Defende a Galega todos os venres de cor negra, non é por nós, non é en demanda dunha mellora laboral, dunha mellor condición de traballo, dun maior salario. Non. Facémolo pola cidadanía, polo seu dereito a ter unha información veraz, imparcial e o máis profesional posible. Facémolo por todos vos. Facémolo por nós e por vos tamén. Entón, pois, deuse ese paso, pero antes houve moitos máis. Aquí hai que dicir o mellor un gracias, así, sabes? Gracias ao comité de empresa, porque totalmente, vamos a ver, o comité de empresa é xente como Raquel, permíteme que o diga, porque para nós Raquel é unha persoa aglutinadora. É dicir, sen Raquel Lema isto sería outra cousa totalmente distinta e peor. Quería destacar a importancia, bueno, neste caso un medio público, non, pero de alguén que defende os traballadores tanto no público como no privado, non? Porque de por sí non van pasar as cousas. Ainda que a xente pense que sí. Raquel Lema é unha lideresa. Ten madeira de lideresa. Estábamos necesitados diso. Estás chamando a política aquí. No, total, por suposto, vamos. Estaríamos encantados de. Pero quero decir que necesitamos políticos vos. Claro, os mellores teñen que estar na política, estou convencido delo. Sen Raquel sería totalmente imposible facer o que estamos facendo. Sen Raquel, sen os seus compañeiros da CUT, é certo. Como derivou esta conversa? No, pero que é verdade, é dicir, antes da aparición da CUT. É bonito non ter control. Vamos a ver, a CUT, aínda que fora da TVG e da Radio Galega, pois a CUT ten unha sensibilidade política e ideolóxica concreta. Na Televisión de Galicia e na Radio Galega tivo a habilidade de concentrar na CUT xente de verdade que pensa de forma totalmente distinta, non? Pero que estaban todos unidos en busca dunha solución, se podía ser definitiva para a tele, para a Radio Ben, bueno, en busca de algo que amañara un pouco desaguisado que había dentro. E xente como Raquel, xente como Carlos Alberto Sánchez, que está aí e que leva moitísimos anos fora da televisión de Galicia, que deron pasos decisivos para que outros foramos detrás deles. É así? Claro, pero que estamos falando de política porque é así, porque en estes momentos a política está completamente rota. Necesitamos xente que faja isto, que faja aglutinar. O que pasa na CRTVG ten moito de política, ese é o problema. Claro. Bueno, ahora vamos a ir ao meollo do asunto, si queredes, vamos. Si empezamos no barro, ahora cando vamos ás minas de wolframio outra vez. Quero que expliquedes un pouco, se pode ser, como se produce o tema da censura, da manipulación que sufrides? En que empezabades a notalo? Como vos presionaban? Ou como sufríades, vamos, no vosso día a día hasta que desencadenou o que desencadenou? No caso de Alfonso, pois, marchar, non? Si nos queres contar un poquinho. Claro, o sea que Alfonso, quen presenta un informativo e quen está nas xuntanzas da mesa de edición, non? Que xa era a mesa de manipulación e a mesa de combate, porque isto, por favor, isto hai que metelo aquí, quen mellor o pode contar xente que o vive en primeira persoa, non? Sí. Non sei se Alfonso nos pode poñer un par de exemplos. Efectivamente, participar nas mesas de presión, edición. Non te preocupes que non quero. Pero que sí, participar nas mesas de edición, pois, claro, todos os días había sapos que tragar. E bueno, vas tragando primeiro porque che gusta moito o que fas. É dicir, comunicar para min é a miña vida. A miña profesión é a miña vida. Entón, é certo que moitas veces tragas posiblemente máis da conta e aguantas, pero tamén pelexas moito. É case un tirapuxa de, bueno, si ti cedes ata aquí, eu tamén podo tragar con isto. É dicir, se ti me das, pois nesta batalla, dasme metros de distancia para poñer algo de vantaxe, pois veña, eu tamén fago isto para que ti saias ben parado. Era unha constante, era todos os días. Bueno, Carlos tamén, Carlos está no control de son, veo con nos acompañándonos, Carlos podía estar perfectamente aquí tamén. Non quixo ofrecinho, foi editor durante moito tempo. Ofrecíoselle estar aquí, pero dixo que non quería que lle caeran cascotes, polo visto. Foi editor durante moito tempo tamén do telexornal Serán, que eu presentaba e coeditaba con el, non? Houbo días moi difíciles. Houbo días de estar ás 8:25
a 5 minutos de entrar, no despacho da directora de informativos, negociando textos, negociando vídeos, negociando colas, negociando cosas do telexornal. Chega un momento en que cansa, agota. A verdade é que eso lamina a paciencia de calquera. Que un pouco, quizás era objetivo, non? Agotarte tanto que digas, mira, ou entras por aquí ou fuera. Pero claro, é que eles teñen, ao final, teñen a última palabra. Pasar tempo no mango. Claro, está claro. É dicir, ti, mira, está claro, estou aquí para mandar e para decidir. Se estás de acordo ben, se non estás de acordo, porta. Claro, eso tamén é xogar, moitas empresas ou fano tamén, xogar co tema da túa vocación e o orgullo, sabes? Pero ainda así, sí é certo que se conseguiron cousas, Nun momento complicadísimo, porque había auténticos bulldogs cos que loitar, seguro, pero que daquela había auténticos bulldogs cos que loitar día a día, conseguironse cousas. Tamén é certo que nos las metieron doblada muchísimas veces, Quero dicir que así tamén é verdade, é dicir, nos recordo, ademais é unha anécdota que recorda sempre Carlos, cando as protestas do 15M en todas as cidades galegas no resto de España, pois nós tamén, evidentemente, pois queríamos cubrir o que pasaba nas principais prazas galegas, non? Eu recordo, recorda sempre Carlos, é certo, porque eu tamén o vivín, pois unha manifestación na Coruña, no Obelisco, que empezaba, non me acordo, 7 da tarde, 8 da tarde, pois o xefe non era xefe de informativos, era redactor xefe daquela, que ademais se ocupaba de nós, porque que se ocupaba de nós, veu a quenda de tarde para ocuparse de nós, que éramos demasiado revolucionarios. Entón, pois, aquel paisano decidiu aquel compañeiro decidiu que había que mandar a cámara da TVG, da delegación da TVG, 2 horas antes de empezar a manifestación, a concentración, claro. Ese día tivemos imaxes dun obelisco totalmente baleiro, que era a intención que tiña él, de que no telexornal, claro, de que no telexornal se vise un obelisco baleiro, cando, pois, a esa hora seguramente había centos de persoas. Ese día tivemos que enfadarnos moito, claro, porque... Raquel, non me pides permiso, que non son profesor, que claro, que no fondo é como maldito o día que marcharon, non, os Alfonsos, claro. O maldito o día que apartaron as Tatis, maldito o día que... Porque se hai xente que loita, aí sempre hai oportunidade. Porque agora, eso foi en tempos, agora teñen o camiño moito máis expedito, porque levan anos montando unha redacción paralela, tamén con bolseiros que veñen da súa corda, antes eran os do máster de la Voz de Galicia, agora veñen directamente da Facultade de Ciencias da Información de Santiago de Compostela, onde moitos dos profes e das profes son o equipo de alta dirección da televisión e da radio pública. Entón, quen está agora mesmo nos postos de responsabilidade de dirección ou de edición dos informativos non pelea. Non hai tirapuxa. Claro. Son ordeno e mando e fan o que lles mandan. E o resto, os redactores e redactoras de AP, os que presentan un pouco de resistencia, pois tamén son apartados a tarefas menores, non? Porque podemos decir que todas as informacións son importantes, pois non é certo. Se tú estás especializado en economía, non é normal que esteas facendo agro ou pesca. Pero para non ter un impacto grande ou alguén que lle poida levar a contraria ou dar outro punto de vista, non? Sí, creo que queiran decir eso. Sí, ahora mesmo está todo controlado por postos. Nos postos de responsabilidade están persoas afíns e son cómplices do canto menos pensamento crítico, mellor, non? Isto é unha cuestión de represalias e represaliados, ao final, non? Sí. Estades falando aquí de que ese é un tipo de... Si te enfrentas a este poder, pasache este tipo de cousas, vamos. Sí, vamos, nós temos desde o Comité de Seguridade e Saúde Laboral, non, que hai en todas as empresas de máis de 50 traballadores, que é o caso da CRTVG, que somos 850, hai un índice de absentismo, de ausencia ao traballo por baixas médicas, non, o que se chaman incapacidades temporais, pois que supera o que se considera un índice de absentismo normal, non? Sobre todo en dúas categorías
que son redactor ou redactora e reporteiro gráfico, non? Que son os compañeiros que acompañan os informadores que captan a imaxe. Este índice de absentismo tan elevado, porque se empeñan en dicir que os médicos e as médicas regalan as baixas, ninguén regala as baixas. Tuvemos unha médica aquí, recordad? Decía que non son baixas por un problema de xeonllo. Viñan falando ahora nunha cadena de radio cando viña aquí por tema de baixas. Claro, ese discurso non totalmente aliñado coas patronais maltratadoras. Entón, hai un problema que está tamén foi denunciado en Inspección de Traballo. Estamos a ver se unha inspectora de traballo daqui de Coruña que se encarga dos medios públicos pois mete algo de man no asunto, non? Porque canta máis xente falta, tamén máis sobrecarga de traballo sobre os demais, entón é como un círculo un pouco vicioso, non? Pero sí, hai un problema grande que son síndromes reactivos, ansiosos, reactivos a un entorno laboral tóxico. Sí. É así como mellor non se pode definir. Sí, claro, aquí eles salirán pola tangente de que a xente non quere traballar. Listo. Pues como millennials sufrimos moito, que son esa generación de cristal, joder. Sí, vale. Non digas tacos. Aquí pode ser todo. Bueno, ahora xa, non nos queda moito non para ir cerrando. Quedan agora uns 20 minutos, eu creo que vamos ben, a non ser que empecemos a liar parda sin xeito ni maneira, pero normalmente non aliamos tanto. Pero bueno, vamos a encarar un pouco xa a parte final, que é unha pouco máis reflexiva, non? Claro, o problema é como está a situación agora, e sobre todo preguntas importantes, si credes que a xente sabe realmente como está o tema, empecemos o que vividestes. Empecemos por aí, porque creo que é importante, porque se non hai presión social non vamos a conseguir nada. Entón, a xente credes que é consciente. Vamos a ver, eu creo que se fixo un grandísimo esforzo de visibilidade por parte do Comité de Empresa todos estes anos. É dicir, Defende a Galega e o Comité de Empresa da MAN chegaron ao Congreso dos Deputados, chegaron ao Senado, chegaron ao Parlamento Europeo, impensable hai 10 anos, non? Entón, hai que estar mínimamente informado para darse conta, efectivamente, de que hai un problema. Eu creo que a xente si é consciente. Outra cousa é que a reacción social que era de esperar non se producirá aínda, non? Pero si é certo que houbo concentracións, houbo manifestacións e houbo unha asistencia, unha asistencia boa, aceptable de xente, que xa nos gustaría que fose unha movilización masiva, pero xa non depende de nós, non? Eu creo que o traballo que se fixo nos últimos anos cos venres negros, creo que sí axudou a visibilizar moitísimo o que está pasando dentro, non? Claro, pero é que ao final ao cabo, sendo un medio de comunicación, teria que ser o propio medio que se cubra a sí mismo de que hai ese problema. Entonces, temos ese problema, non o vai facer nunca a Televisión de Galicia. Bueno, algunha vez, no, a televisión e a radio, sempre me olvido da radio, non hai dereito a que nos esquezamos da radio. No, pero algunha vez se informou, daquela maneira, de algunha movilización do persoal, sí que se informou. Mandando 2 horas antes a... Pero sí é certo que moitas veces nos atopamos con outro muro máis infranqueable e que doe máis se cadra, non? Porque, podes entender que a Televisión de Galicia e a Radio Galega, pois, esta xente, xa din que somos 4 gatos, esta xente non ten que facer. Vale, pero que os medios de comunicación galegos, é dicir, as principais cabeceiras, os principais xornais, as principais emisoras de radio, Televisión Española, pois a verdade é que afortunadamente nos últimos tempos sí que nos está dando algo de bolilla, pero que cousas que pasan en TV3, por exemplo, ocupan portadas na web de algúns medios de comunicación galegos. Claro. Está ben que ocupe portadas, porque en TV3 pues, tamén terán as súas historias, como a teñen todas as televisións públicas, todas as radios públicas. Pero sí é certo que vemos que é moi difícil que o movemento Defende a Galega, que as denuncias do Comité de Empresa teñan eco, teñan resonancia nos medios de comunicación pública, nos outros medios, é dicir, nas grandes cabeceiras, por exemplo, do país, non? Daste conta que efectivamente pois terminan por dominar as grandes empresas de comunicación, porque ao final pois os intereses duns e doutros pois coinciden e axúdanse, botanse unha man uns a outros e ao final pois si é certo que cousas que pasan noutras canles de televisión Española, TV3, pois teñen resonancia en certas cabeceiras, e o que pasa aquí ao lado na TVG pois non. Sí, Raquel. Eu creo que, eu son moi pesimista con case todo o que
pasa na CRTVG, pero con que se rompeu un pouco o muro este de silencio que rodeaba San Marcos, non? Que donde temos as instalacións. Eu son máis optimista, porque a nós nos están chamando institutos de ensino secundario de Moaña, de Ferrol, de Lugo, a ver se podemos ir ali a darlle unha charla aos chavales de secundaria sobre a situación dos medios públicos, non? Bueno, non sei por que chaman, porque algo se vai filtrando por ese muro que tamén levantan, pois La Voz de Galicia, que a mí me conste só lle dedicou unha vez. Podes pegar ya vos canto queiras que... No, o sea, incluso outros medios e outras emisoras que parecen... Como somos de Camariñas, a voz tamén nos vai pegar a nós, claro. No, claro, no. Si falou Toni Longueiro outro día, outra vez. De que mes? Digo que... Este tipo ten algo en contra de Camariñas, así no pueblo. Contra Camariñas, claro. Xa, somos conscientes do que pasa, sí. Bueno, que tiras de traba, a ver, tampouco te Bueno, pero Sí, non hai tamén, que é dicilo verdade. todo. Estamos aquí falando de Camariñas mal, pero non estamos para tirar cohetes, cuidado. de traba é de maio, bueno, si comentarios. Decía que eu creo que algo mudou non só polo traballo de Defende a Galega, non só polas denuncias deste comité de empresa e dos anteriores, sino tamén porque máis de 40 organizacións do tecido sociopolítico do país, desde os dous grandes partidos da oposición, todos os sindicatos con implantación en Galicia, Asociación de Actores e Actrices, Asociación de Guionistas, Asociación, todo o que vos poidades imaginar, estuvo... A EGAL tamén. Pues con AGAL. A EGAL, Tamén. que formo parte dela, entón, pues... Vale. Pois houve unha plataforma pública para promover unha iniciativa legislativa popular, Liberemos a Galega, que recolleu pois máis de 25.000 sinaturas en varios meses para pedir pois a liberación da galega, sí, que non é pouca cousa, hai unha iniciativa legislativa popular que sae ás rúas congregando un montón de organizacións de todo tipo do máis variado. Eso tamén axuda a que a auga da necesidade de cambio se vaya colando por rendixas. O sea, que quero decir que hai moitos colectivos implicados. Hai brotes verdes, digamos. Sí, hai. O vaso medio cheo, Víctor, sempre. Bueno, aquí estamos nós dentro do que poidamos, que nos escoite. Agradecese, nos entusiasmados con vir a este tipo de As programas. redes sociales a fuego. Ese elemento é o que tamén podemos... Que pode facer a xente que vos está escuitando agora Claro, nestes momentos que para podemos apoiar? facer nós, non? Que podemos facer nós? Nós trouxemos unha camiseta negra hoxe. Pero van a enseñar ahora. É de Cuac. Demasiado tarde. Bueno. Chula, moi chula. Superman. No, despois sacamos unha foto e tal. Pero, a ver, que pode facer a xente así no seu día a día ou de forma especial para poder apoiarvos e que vos vexades e que podades seguir tendo ese optimismo de que poden mellorar as cousas en algún momento? Eu vou coller un atallo, o Dalle. sea, eu vou coller un atallo. Os atallos o que están podemos ben. facer é votar para non manter no poder. Claro, é Pero que claro, está xa. é que non hai outra solución. Non hai outra solución cunha maioría tan ampla como ten o Partido Popular de Galicia no Parlamento Galego. Non hai nada que facer. O control dos medios públicos sigue estando Si nós estamos contigo, pero... as ferramentas parlamentares. Quero dicir, se me dis que se pode facer, poñerte unha camiseta, mandar fotos a benresnegro@gmail.com. Bueno, pois en vez de ser 40, seremos 1400, pero o que temos é que decirlle aos políticos que así non. E como llevamos dicir os políticos que están neste momento mangoneando a CRTVG que non se pode mangonear? Pois castigándoos. Chama Ana e... Chama. Ana. No, e sobre todo estar moi atentos, estar moi pendentes, estar moi enriba deles. É dicir, que é do que se trata tamén. É dicir, se algo non funciona, tentámoslo cambiar entre todos, se pode ser. Non sei se a través do voto, non sei se a través da presión social, non sei se a fiscalización cidadá dos seus medios de comunicación públicos, que non é unha parvada, É dicir, é algo tan importante como a información. Sí, o servizo público totalmente. É dicir, que non sabemos ata que punto estamos ou están cometendo están provocando que a sociedade galega teña un déficit tan grande na democracia como é
ao servizo público dos medios de comunicación, non? É unha barbaridade. Eu estou convencido de que en noutros sitios tamén funciona mal. Posiblemente non tan mal como en Galicia, non? E posiblemente noutros lugares poderíamos reflexarnos, poderíamos mirar para ver que podemos facer aquí. Douso caso de Telemadrid tamén, que creo que estaban bastante... Sí, Telemadrid, o que están facendo na Valenciana e o que están facendo en moitos sitios, que dicir que posiblemente en televisión española, que moitas veces o comentamos tamén, pois posiblemente en televisión española non o fagan todo ben. Tamén haxa moitas cousas que mellorar. Seguro. E hainas que mellorar, porque como telespectador, quizáis nós tamén estamos moito máis atentos, estamos moito máis en alerta e detectamos antes, digamos, os sinais de manipulación e posiblemente eso, pois máis que o telespectador común. E vémolo. E claro, a tentación que ten o político de intervir, de inxerencia nos medios de comunicación públicos é tremenda. Que claro, que un político que sae no momento crucial do telediario, pois ten os mesmos telespectadores que ten o mellor pois en 10 meetings, habería que xuntar 10 meetings dunha campaña electoral para xuntar tantos espectadores que non pode estar nun minuto de telediario. Además, tes o control de que podes editar, podes cortar o que máis te interesa, entonces aí eso é unha bicoca. Mirad como hai que ver como está o mundo ahora en base a controlar, bueno, neste caso as redes sociales solo, que é un novo medio de comunicación máis importante. Solo con eso, pois a xente vota ou quere votar ou quere resucitar fantasmas antigos. Vamos a ver, é certo o que di Raquel, posiblemente haxa un cambio, se hai un cambio tamén político. Pero eu teño que velo. Ti tes medo de que pase o contrario, non? No, eu teño que velo, porque é certo que houve un bipartito antes e para min foi un tempo perdido. É dicir, fixéronse cousas, pero non as suficientes como para decir, mira, ata aquí chegamos nós, porque se decidiu cambiar de novo goberno, pero o que está feito non o pode cambiar o novo goberno. O sea, é moi complicado de cambiar certas cousas. No, pero é que creo que non tiveron tempo, 4 anos, ou non aproveitaron ben o tempo, pero sí puideron deixar cousas feitas que posiblemente outros, por moita intención que tivesen, non poderían cambiar. Eu vou volver a carga, porque agora que estamos en rede, todos os comités de empresa, todas as autonómicas do Estado, que mantemos xuntanzas e nos informamos de como está o estado da situación en cada medio, estou absolutamente capacitada para decir que en Telemadrid, en Canal Sur, con Andalucía, Canal Nou, Apunt, Valencia e Galicia son con diferencia as radiotelevisións públicas autonómicas onde o grao de asfixia e de control informativo é maior, porque temos os compañeros de Euskadi que nos están dicindo aquí tamén, pero non é tanto. Temos Cataluña que xoga noutra liga, xoga noutra liga, Castela León e Castela-La Mancha, Extremadura, parece que non se ocultan cousas como se ocultaron en Canal Sur, que se intentou ocultar a crise dos cribados de cancro de mama. Moi forte, sí. Estas prácticas, ademais se repite o mesmo patrón. Quero dicir, eu non me custa nada decilo, porque nós temos un problema, os medios públicos temos un problema co modelo do Partido Popular. Sí, evidente, eso é incuestionable. Eu non quería dicir, pero estaba señalando máis ou menos sempre Oxalá puidéramos ter un novo bipartito para exixirlle o novo bipartito BNG-PSDG que non reproduzan os erros que cometeron entre os anos 2005 e 2009. Non saquemos máis ese tema porque é doloroso do bipartito. Xa foi aí moito. Sí, pero sigue doliendo. A esquerda sempre castiga os que o fa mal, xa o sabes, a diferencia da dereita. Bueno, non digamos casi. Bueno, vamos ter que ir cerrando. Quedan 9 minutos e aquí quería dicirvos unha reflexiónsiña antes de acabar a final. Como vedes hoxe en día, bueno, Alfonso, ti xa non estás, como vedes a TVG hoxe en día? Porque a nós o que nos pasa é que a veces vemos, xa dixestes que a veces non apuntamos a caída do share que ten. Claro, hubo unha caída do share brutal desde 2011 a ahora son 4 puntos e medio, creo. De 12,5 a 8,4 pasou. Claro, que eso é importante tamén. Claro, aí tamén é que están contando cousas que a xente non lle interesa, realmente. Pero bueno, a xente que queda... Ainda comentábamos hai unhas semanas, hai un mes, Raquel máis eu, tomando decisións que son incomprensibles. En Venezuela pasa o que pasa, en a televisión de Galicia esa fin de semana
dedicouse Televisión de Galicia a outras cousas totalmente alleas ao que estaba pasando, que estaba importando a xente de saber pues, que estaba ocorrendo en Venezuela. Ese foi un dos 20 peores días de audiencia da historia da Televisión de Galicia. E tamén, por exemplo, cando fora o tema dos pellets, simplemente puseran 3 minutos. Queres falar de Débora Ciencia? No, para. Como científico non podo falar deso. No, pero aparte, sabes que pasa? A crise dos pellets, vamos a falar na Televisión de Galicia cando os conselleiros empezaron a meterse co goberno central, e así, a partir de aí sí. Os incendios xa foi unha cousa hiperflagrante, evidentemente. O dos incendios tamén hai un estudio de Defende a Galega. Os incendios foron, foi unha semana do mes de agosto brutal, xa sabemos todos, acordamos todos o que pasou, e a Televisión de Galicia dedicoulle nesa semana 56 horas de programación ao tema dos incendios, é dicir, o 20% da programación, 6 horas diarias. O 20% da programación sobre os incendios, o resto eran, era praias en fume, sí, claro, foi así, foi unha desgracia, pero así foi. O das audiencias, eu creo que tamén desde un punto de vista así un pouco raro, é unha boa noticia tamén. É unha boa noticia. No sentido de que a xente non está comprando en parte, que a xente está aprendendo a buscar outras fontes de información, ou a xente xa non traga cun relato torticero, a xente xa non traga. Pero o problema é que perder audiencia estás cavando a túa propia tumba. Xa, sabes que pasa? Que desde o comité de empresa levamos anos dicindo que a radiotelevisión pública non debe rexerse ou debe xustificarse polos motivos de audiencia, porque tú podes facer programas de servizo público que non necesariamente van acompañados de audiencia. Totalmente de acordo. E sin embargo é certo que non se xustifican 140 millóns de euros para ter unha tele que ninguén prende, non? Exactamente. Ou unha radio que ninguén escoita. É máis que eles poden tomar como excusa de decir, é que isto público veces como non funciona, mellor privatizamos. Sí. Eles encantados están facendo iso, non? Empezaron xa coa radio. Como sanidade pública, un saludo, Patri. Vamos ir cerrando. Dalle. Que quedan 6 minutos. E aquí a cuestión é: como veríades vos unha televisión que sí funciona? Que, é dicir, sabemos que a perfección é imposible, non? É unha utopía que sigas andando e cada vez que te acercas máis alexa, non? Pero digamos ese referente que vos podedes dicir, pois isto é o que aspiramos. Que sería para vos? Como poderíades definirlo? Tedes 3 minutos cada un. Vai ser do que podades. Pois non sei, unha televisión e unha radio que funcione a través de criterios profesionais, que deixe traballar a súa xente, que cando veña unha información á redacción non se aplique autocensura, que nos aplicamos todos de principio xa para empezar, porque a primeira pregunta que se ten que facer un xornalista non é a quen lle molesta esta noticia, senón a quen lle afecta esta noticia. Iso debería ser, sobre todo nunha televisión pública, nunha radio pública, que non sea unha calculadora do poder, unha calculadora política de perpetuación no poder, unha televisión e unha radio feita por profesionais, servicio público, que sexan dignas de tal nome. Sí, eu un pouco que máis vou decir. Podería decir que por favor que este Alfonso Hermida de director de informativos. Podía decirlo. Non me queiras tan mal. Podía decirlo, pero non, o que a min tamén me parece importante neste momento, ademais coincide toda esta manipulación cunha intensificación da privatización. Os programas que se facían dentro, que a xente pensa que todo o que se emite na TVG, sobre todo, é de produción propia interna, a maioría da grella, prácticamente todo, menos os informativos, o cultural, o zigzag, o programa de pesca Vivilomar e o Labranza, o resto está todo externalizado, está feito por produtoras, non? Entón, o grao de control sobre os contidos que se emiten neses programas é total e absoluto. Non hai nin sequera 40 de 50, 60 de Defende a Galega que poidan dicir isto non tal, porque agora tamén a perversión da manipulación é que xa non só impacta sobre os contidos dos programas informativos, agora se inocula sobre a programación de todo o día, non? Sobre esos programas de suposto entretemento, xa están todo o día falando de... Falábanos máis Iván da desaparición de programas de tipo revista, cultural, por exemplo, ¿no? Que ao mellor tiñan literatura, música en gallego, que nos días dos incendios, o programa que sustituiu a revista, que sería un programa daquela maneira, pero facía un labor social importante, un servicio público importantísimo. Estou convencido que a revista ese día faría o seu traballo. O programa que sustituiu a revista,
estaba con rayas en fume, con o cultivo da pataca e non sei que máis. Por orde, prestar atención aos por orde da dirección de vamos a despistar e a traer orquestras, non? Sí, sí. Vamos a emitir música. Bueno, agora fan moito de... Pouco Titanic aí. Que sone a música, sone a banda mientras todos eu acabo por última vez poñéndome seria, porque tamén é importante que os traballadores e as traballadoras dos medios públicos teñan contratos estables, estean ben tal, porque se non eres pois eres como os compañeros e as compañeras que están traballando nas produtoras malamente, duplicando xornadas, con medo, como te vas? Eres si nos costa nos vulnerable, dentro, non, digamos. Moi vulnerable, non? Entón é necesario que os medios públicos estén dotados de profesionais e profesionais estables, non vou decir ben pagados, porque sempre... Eso cae de lógica. E pensar que as persoas pasan, é dicir, ninguén é eterno, que as institucións permanecen e que a Televisión de Galicia e a Radio Galega son vertebradoras de país e que non poden nin moito menos deixar de selo polo capricho persoal dun político de turno ou de quen sexa, é dicir, as persoas pasarán afortunadamente. Xa se dixo moitísimas veces que Dragon Ball, que sona cachondeo, pero Dragon Ball fixo máis polo gallego que calquera outra institución. Porque podíamos falar tamén da programación infantil que claro, sí, evidentemente. Bueno, ou da non, xa programación, claro. Efectivamente, a falta de... No, pero está claro, Xaver Inclú era non era só dibuxos animados, era un medio para dar a conocer grupos. Estaban adoctrinando, Iván. Eso era adoctrinar. Que eu acordome, bueno, isto xa é personal, ¿no? Pero como con Fraga, vale, que Fraga era un ministro franquista, no. Que va. Pero con Fraga sonaba o sacristán de Basán, sí. No Xaverín Club. Sí, é verdade. Sabes? Non pasaba nada. No. A xente votaba igual a Fraga. Pero bueno, con camiseta de The Clash, acordome, por cierto. Bueno. Queda un minuto e medio. Pois nada, de verdad, moitísimas gracias aos dous. Foi un placer ter a dúas persoas tan importantes para a comunicación deste país como a vos dous. Como millennial foi un placer entrevistar a Alfonso Hermida. No, o placer foi meu. Como, non sei, que son? Boomer, como é? Boomer. No, eres Boomer. Non sei. Generación X. Eu quero foto porque miña nai non me cree. Es que va, eso non che vai. Cala, hostia. Pois nada, moitas gracias aos dous. Nada, gracias á audiencia que nos escuitou. Espero que vos gustara. Para xente máis e mellor, Víctor. Recorda onde estamos, joder, que estamos aquí un minuto. Recordade que estamos en Quack FM, na 103.4, que despois vai quedar colgado este programa no radioco de Quack FM, en YouTube, en Spotify, en iVoox por ahora. Que nos podemos encontrar nas nosas redes, Instagram e TikTok. Recordade, Estrelados na Estratosfera. Moitas gracias a todos, pola sombra, vale? Sí. Veña.